Este 2 de xuño celebramos o Día do Doante de órgano. Un día para dar as grazas como sociedade, para dar as grazas a cada unha das persoas que ten decidido de forma solidaria e de forma altruísta doar órganos, regalar vida. Desde Alcer Coruña estamos convencidos e convencidas de que todos os estamentos públicos, privados, as entidades sociais, todas formamos parte do entramado de poder facer desta unha sociedade mellor. E como podemos facernos persoas doadoras? Chámanos a Alcer Coruña e recibirás información sobre todos os pasos que debes seguir. Pese a pandemia polo COVID-19, Galicia contou no ano 2020 con 110 persoas doadoras. 328 persoas melloraron a súa calidade de vida ao pasar do ano, gracias á solidaridade das persoas doantes e das súas familias. Realizáronse un total de 228 no pasado 2020, logrando o cuarto posto a nivel estatal. No 2020 contamos con 37 doadores de órganos. Pero que o 14% de negativas registradas de media en España, en Galicia será ser un 19%. Non creas nos falsos mitos e solicita información de como ser unha persoa doadora de órganos. Entre todas, traballamos arreo mentras non chega ese órgano. Xa que a túa decisión de ser doante de órganos salva vidas. Eu estou agardando un rin. Eu xa estou trasplantado e mellorei a calidade da miña vida.